Vexo que tocas as trompetas do contaxo e do sentimento, coroado cos 9 ceos de Dante e das almas que residen no empíreo. Froito deste coroa... Son os versos do poema Estrela Agónica de Xosé Otero Canto. Estrela agónica de estrugas invisíveis urticadas no derregar da vida agónica, aprisionada de xustiza vírica. Primeiro premio na modalidade de poesía do certame literario Historias detrás das ventás, organizado por El Progreso en colaboración coa Área de Cultura da Deputación de Lugo. Unha oportunidade de esquecer a situación na que vivimos a través da literatura galega. Penso que esta pandemia, seguramente amosou moitas miserias e moitas fraquezas que temos, pero tamén soupo sacar de moita xente o mellor de si mesma, tanto no que ten que ver coa solidaridade, como a creatividade, e co talento que hai, non? Que penso que este certame é unha mostra dela. Obras que xurdiron durante o confinamento como Oda á Cora de Adela Figueroa, que tamén foi premiada na modalidade de poesía. Ademais de 2 relatos curtos, A escolla de Francisco Vázquez e a gañadora Bombóns xemelgos de Lola Rivas. 4 creacións literarias escollidas entre unha gran variedade de obras. O resultado deixounos moi satisfeitas. Presentáronse ao certamen máis de 100 de obras, 49 relatos curtos e 57 poesías. Unha cifra importante tendo en conta de que se trata da primeira edición desta convocatoria, así que estamos moi agradecidas a todas as persoas que participaron. Un certame que xurdiu en pleno confinamento. No periódico hubo quen pensou que sería unha boa oportunidade, non? Porque unha boa oportunidade para intentar aproveitar algo positivo deso, non? Os confinamentos sempre deron grandes obras literarias, non? O estar o corpo quieto, pois sempre intentamos movernos a través da imaginación. Na procura da normalización da nosa lingua e historia detrás das ventás non quixo esquecer a figura de Ricardo Carballo Calero, homenaxeado nun ano atípico das letras galegas. Nunca ven a caso lembrar unha das citas máis repetidas do autor, que dice: a historia do idioma galego é a historia mesma de Galiza. Creatividade e talento a través dun certame que quere seguir premiando, defendendo e promocionando a cultura galega.